A Deputación de Ourense acaba de avanzar no seu proceso de digitalización coa integración na carpeta cidadá da Administración Xeral do Estado, un servizo que permite á veciñanza consultar nun único espazo notificacións, expedientes, avisos e alertas de distintas institucións simultaneamente. O Goberno provincial xa ten activo o servizo telemático no que os habitantes de toda a provincia poderán consultar de maneira sinxela e áxil os seus documentos relacionados neste caso coa Deputación de Ourense. Unha das principais vantaxes do servizo é que o cidadán pode consultar nunha mesma interface comunicados de diferentes institucións, entre as que agora se atopa a Deputación. Deste xeito, os usuarios non teñen que acceder á sede electrónica de cada un dos organismos de forma independente, senón que a través dun único punto poden visualizar todas as xestións pendientes coas administracións. Ademais, non terán que desplazarse ás oficinas da Deputación para consultar o estado dos seus expedientes. A carpeta cidadá ofrece servizos telemáticos completos desde calquera ordenador con acceso a internet en calquera momento, tanto de xestións que requiren acreditación de identidade como a de servizos que non a precisan.